Moi bo día, miña querida xentiña de polo mundo adiante. Vedes esta valla que teño aquí? Ten un novo proxecto que vou a poñer agora na chousela. E estaba facendo e dixo, pois ao mellor resulta interesante e quería compartir con vos o que vou a facer, porque sempre vos pode dar unhas ideas e a min parece unha idea das máis maravillosas que tuve esta semana. A idea é cambiar a patata de aire de sitio, porque é un tipo de planta, de cultivo, que o planta só unha vez e se o sitio no que está lle vai ben, volve a rebrotar das súas raíces ano tras ano e non fai falta estar a plantala continuamente. Bueno, pois necesito un sitio fijo e eu pusena aquí fai 2 anos e non foi moi boa idea porque está ao lado da alambrada fija, esta é a alambrada fija, eu puxenlle aquí esta alambrada con ferros e con esta rede para que poida jadear, porque é un tipo de planta que pertenece á familia das curcubitáceas e necesita un sitio polo que a jadear. Non foi boa idea, porque as patacas metíanseme entre aquí e aquí, metíanseme aquí tamén, e non era despois capaz de sacalas porque é unha planta, ou sea, un fruto que crece moito, e depois non era capaz a quitalo dai. Entón, vou non a cambiar de sitio, pero que este xa sea o definitivo. A miña idea fracaso, e aquí tendes a plantiña que xa está empezando outra vez a rebrotar. Ela sola, do mesmo sitio do ano pasado. E xa quere empezar a agarrarse aquí, e non pode ser. Entón, xa vou a cambiar de sitio. A idea é poñela aquí, en este regueiriño que xa empecín a abrir, pero é un sitio que no inverno acumula agua. Non moita, non é que estea enchoupado, pero sí que acumula bastante agua. Entón teño que, como é un cultivo que a raíz é o que me importa conservar dun ano para outro, porque é a parte da planta que vai a quedar aí perenne para volver a rebrotar ano tras ano. Entón, calquera tipo de cultivo que rebrote da súa raíz, non podemos tela no inverno en un chan enchoupado, encharcado de agua, porque morrería, pudriría, afogaría. Dadevos conta que se non ten follas aéreas que fagan circular esa agua, a raíz pudre. Pero claro, como este é un sitio moi mollado, por iso fago este vídeo, quería vos enseñar como o material de construción de unha casa normal pode axudarnos tamén na horta. E como é unha terra que no inverno está bastante mollada, no verán está moi encharcada, ou sea, está como moi apelmasada, moi dura, porque se vai compactando ca humedad. E o primeiro que vou facer é como vaciar o sitio no que vou a plantala despois para que tal, e mezclala con cousas para que esa terra, ese cacho de terreno, teña como máis drenaje. Está durísima, aínda que de facer un pouco calajoño. A pataca do aire non é un cultivo que teña unha raíz demasiado profunda, entón eu fixenlle pois como uns 25 centímetros máis ou menos de fondo, pero o que quero evitar é isto. Mirade, está tan pechada porque mollase tanto que está moi dura. Entón vamos a evitar isto. A forma máis guai e a máis natural de desapelmasar un terreno sería aplicándolle humus ou compost, pero para encher esta cova faríame falta todo o compost que teño preparado para os cultivos de primavera e non é cuestión de emplear todo canto teño aquí. Entón, hai outra maneira de desapelmasar unha terra, facer que sea como máis fluida, que sea máis drenante e axudar a que non encharque a agua no inverno. Unha delas, pois, iría añadíndolle, pois, algún tipo de materia inerte, xa que non temos tanto compost, pois eu vou a añadir unha materia inerte. Podemoslle meter un pouco de gravilla, de grava, que veñen sendo pedras piquiniñas trituradas,
E con eso conseguimos que haxa como circuitos polo que a agua se pode colar e así a terra non se apelmasa. Pero outra cousa que podemos botarlle, e aquí é onde eu vos quería enseñar o de material de construción, é a arcilla expandida. A arcilla expandida é un tipo de material que é arcilla, o que pasa que lle dan unha forma, en este caso danlle forma como a de bolichas, e cociñana en fornos de temperaturas altísimas, máis de 1200 grados, e o bo que ten é que non se descompón, vai a estar sempre no sitio no que a botes, non se vai a desfacer. Entón, ten cuidado onde a botes, porque depois ao mellor podeche molestar para cultivos, por exemplo, como a sanoria, que non queremos que teña tropiezos. Entón, isto é para casos moi puntuales, por exemplo, o que vou facer eu, un cultivo que é perenne para sempre, é que necesito que o terreno sexa poroso e que me drene ben a agua. Tamén valería, por exemplo, pois para botar na cova onde vas a plantar un frutal, mentras é noviño, para que axudarlle a que as raíces non atopen con murallas de terra durísima e teñan unha maneira fácil de expandir as súas raíces. O que podes é encontrala en varios tamaños, eso sí, no mercado hai na que é un pouquiño máis pequeniña e outras que son como bolas un pouquiño máis grandes. Pero eu quería vos aconsellar que collerades a que está como destinada a material de construción. Normalmente esta úsase, va de lá encontrar en tiendas agrarias de plantas para usar en plantas, en macetas, pois eso, para axudar co drenaje, va de lá encontrar a mesma, igual, nas tiendas de material de construción. Isto úsase en construción porque mesclada co cemento aporta estabilidade, por exemplo, a unha placa, pero o que lle quita é moito peso, se unha placa é moi grande ou se é un edificio moi alto, vai a aportar igual estrutura porque se compacta moi ben co cemento, pero, sin embargo, quitaslle peso á placa. O sea que donde hai materiales de construción, va de lá encontrar tamén. Cal é a diferencia? Que a que está empleada como para jardinería, pode vir un pouquiño máis lavada, pode vir un pouquiño máis seleccionada e non che veñen as boliñas como rotas, e nesta vai a estar como máis manchada, pode ter restos como de polvillo, e a maioría das bolitas ao mellor veñen rotas. Nada que che vai a importar para o que eu quero facer. É o verdadeiramente importante que vas a forrar como 3 veces, porque a mesma arcilla expandida empleada para jardinería, podeche valer o litro, bueno, porque se mide por densidade, non por peso, pero o litro, unha bolsiña así de 2 litros, podeche valer ao mellor 5 ou 6 euros en jardinería, e a mesma en materiales de construción podenche valer, pois, 1 euro. A diferencia é moita, porque non está escollida. O único que tes que asegurarte é que a que compres de material de construción normalmente son en sacos de 70 litros ou así, porque 70 litros, que a colles con 2 mans, debe pesar 10 kilos ou así. O único que tes que fijarte é que non teña nada mesturado, porque pode ser que haxa algunha que teña pois cemento xa mezclado ou que teña algunha cousa xa mezclada, pero xe, arcilla expandida, listo. Esa valeche para a horta e aforraste un montón de euros. E vale igual. Entón, agora eu teño unha cova, a terra que saquín, un pouquiño de compost e a arcilla expandida. E o que vou a facer é volver a botar esa terra, pero mezclando con estas cousas e listo. E agora ben, cando vou a colocar a valla. A valla é tamén de materiales de construción, é un tipo de malla que é bastante rígida, non se oxida porque ten unha aleación galvanizada, penso,
non vai a oxidarse, vai a durar moitísimos anos e ten moita forza. Estas mesmas hainas sin o refuerzo todo exterior, pero eu recomendo vos collela con todo o refuerzo porque xa non tens que facer nada. Eu só puxen aquí un par de tubiños no que vou a meter agora a valla. Só hai que espichar os tubos e xa está. Teñen que quedar enterrados polo menos uns 30 centímetros ou 40 e outro tanto pa fora. Porque a malla, que é esta, ten estes buratos. Entonces, podela poñer así, pero quedaría isto a ras do chan e non é conveniente porque así non traballas tan fácil. Entón eu quería o levantar e por iso lle poño os outros tubos. É bastante lixeira para manejar, pero ten unha estrutura moi fuerte. Eu esta collina de 2 metros, que co peiño este daqui de abaixo debe de ter sobre 2,20, pero haina de moitos tamaños, o sea, haina de 1, de 1,20, de 1,50, de 2, non sei se hai de 2,50, pero eu quero a ben alta porque, como vos teño enseñado xa en outros vídeos, a pataca do aire necesita unha base sólida pola que ajadear, porque colle moito peso, porque os seus frutos son multitudinarios e moi pesados. Entón, agora vamos a facer a mudanza. Vou intentar quitala facéndolle o menor daño posible ás raíces, pero, bueno, algo vais a resentir, seguro. Pero a de arriba, porque é unha planta moi fuerte. Esta é unha plantiña que xa é de segundo ano. Isto non é. Vedes que ten un montón de brotiños. O que hai que ter cuidado é con estas raíces, que son as que quedan dun ano para outro. Canto máis bella sea a patata do aire e canto máis tempo leve instalada no sitio, estas raíces son moito máis gruesas, máis gordas e máis compactas. Fan aquí como se fora unha especie de bulbo gordo. Pero, bueno, esta é do ano pasado e saleume bastante ben. Vai a sufrir moito ca mudanza, pero, bueno, xo que hai, non tuven tempo antes. Teño 4 plantiñas e vou a separalas por toda a alambrada. Intentar acomodarlle ben estas raíces. É hora de darlle unha rejada boa para que non carezan de agua, que non teñan sede, porque, como vos digo, vou un pouquiño tarde para facer este traballo, pero non poden facelo antes. E como non podemos olvidarnos dos polinizadores, vou a poñer un pouquiño de melisa, un pouquiño de albahaca, unha borraja que me nasceu aquí e aquí non a quero, uns tajetes que teño aquí plantadiños. En un par de meses enseñareivos como está isto cheo xa de planta. Espero que prendan ben, porque xa vos digo que vou moi tarde, pero non hai que facer. Agora teño que manter a terra húmeda para que non sufran tanto, e igual poñerlle un pouquiño de sombra, porque hoxe creo que vai a apretar o sol, e non era un dos mellores días para plantar a planta, pero para gravar sí, porque hai unha luz maravillosa. Espero
non sei, tervos dado así unha idea chula, ou espero que vos gustase o vídeo. Se vos gustou, suscríbete, se ainda non estás suscrita, e comparte o vídeo, para que vexa a xente que sin facer obras hai estruturas boas para poñer, pois, xudías de mata alta ou calquera cousa que ajabé, mesmo a lufa ou calquera tipo de cousa que ajabé. E cun par de ferros xa queda listo. Coidádevos moito, portádevos ben, e sede felices, e vémonos aquí no próximo vídeo.